Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe, día 1, luns 1 de xuño, comenzamos un mes novo, no que na radio e na televisión municipal de Cerceda lle imos a falar, no principio, da listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil. Teñen tempo agora para reclamar se hai alguén que evidentemente ten algunha dúbida. Falaremos do programa Bos Días Cole, de conciliación, e dos campamentos do verán, que están a tempo de anotarse. Recordaremos este torneo de fútbol base Concello de Cerceda, 3 días de moito éxito, de moita diversión, participación e deporte ao longo desta fin de semana no noso concello. Falaremos das festas do San Antonio, a festa do San Antón en Cerceda. Tamén xa ten o cartel publicado, así como das fogueiras do San Xoán. Dende hoxe xa se poden comunicar as fogueiras que se van a facer. Dende o venres pasado se suspenderon os permisos de queima. Falaremos tamén da Comisión de Festas de Queixas, que vai agora xa estes días a pasar polas casas para pedir as axudas, pero tamén van a estar no bochinche os domingos. Deso falaremos, como do verán saudable, que xa pechou o plazo e vai a comenzar a partir do día 11. Falaremos de doazón de sangue. Se poden doar sangue hoxe en Cerceda. Aquelas persoas que queiran, esta tarde se poderá doar sangue no campo da feira de Cerceda. Recordamos tamén que no mes que ven vai a estar a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva. Falaremos da apertura do Parque Acuático, o 10 deste mes de xuño, e da piscina da Silva, que vai abrir o 16, e vai a ser este ano con unha tasa para aquelas persoas que non estean empadroadas no concello. Falaremos de renovación dos cursiños de natación, ou mellor dito, agora, este mes, xa é cando teñen que formalizar a plaza nos cursiños de natación, e do programa de benestar en balnearios que comenzou a semana pasada. Por último, o tempo. Para mañán teremos un aumento da nubosidade, unha fronte vai a rozar Galicia, vai a traer posibles precipitacións, pero que non serán importantes. O pasado venres publicábase a listaxe provisional de alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillabáns para o vindeiro curso escolar 2026-2027, que este ano tivo unha importante ampliación que ao final xa se fixo efectiva e que vai a entrar en funcionamento para, evidentemente, tentar que non haxa listaxe de espera para o próximo curso e que todos os pais, nais, teñen a oportunidade de poder levar os seus nenos á gardería municipal sin ningún atranco. Pois ben, nesta listaxe provisional teñen na idade de 0 a 1 ano, de 0 a 1 ano, hai 3 nenos e quedaron plazas libres, tanto de mañán como de tarde, 5 pola mañán, 8 de tarde. Para na idade comprendida entre 1 a 2 anos, 28 nenos e nenas, e quedaron 0 prazas libres pola mañán e 13 pola tarde libres. De 2 a 3 anos, 20 nenos e nenas, e quedaron 0 prazas libres pola mañán, 18 prazas libres pola tarde. Agora teñen un prazo de 10 días dende o pasado venres para presentar alegacións ou reclamacións. Logo informarlle as persoas interesadas que deberán confirmar a matrícula e formalizar o correspondente contrato entre os días 15 e 30 deste mes de xuño. Unha documentación que deberá presentarse no Rexistro Xeral do Concello en horario de mañán, de 9 a 2, achegando a seguinte documentación. En resumo, unha confirmación da matrícula, un contrato debidamente asignado, que poderán atopar nos servicios sociais do Concello, un certificado médico do menor no que conste que ten actualizado o calendario oficial de vacinacións, o DNI das persoas autorizadas para recoller o menor na escola infantil, a cartilla de vacinación ou documentación análoga acreditativa, e no caso de non formalizarse ese contrato dentro do plazo establecido, perderían o dereito a esa praza concedida.
En canto ao comenzo do curso escolar e da conciliación, tamén temos o programa Bos Días Cole, que de cara xa ao vindeiro curso escolar, falamos do 2026-2027, o Concello volve a poñer en marcha para que a xente se asume, poda participar, se poda anotar o programa Bos Días Cole, que consiste en que nenos e nenas podan ir ao colexo antes do horario lectivo, para tentar, evidentemente, de conciliar a vida familiar e laboral. Incluso tamén poden almorzar. Pois ben, teñen de prazo agora ata este próximo venres 5 de xuño para anotarse. Ata o venres 5 de xuño teñen prazo para anotarse, tanto no colexo de A Silva como no colexo de Cerceda, para acudir antes do horario con servicio de monitores e de almorzo. En Cerceda o horario de 7:30 a 9:30, polas mañáns, en A Silva de 7:30 a 9 menos cuarto. Insistimos, o plazo remata o venres día 5. Para facer a reserva poden facelo se queren pola sede electrónica do Concello, e se tamén poden facelo se queren no rexistro na planta baixa da Casa do Concello. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68 pola mañán, que é o teléfono de servicios sociais. E para este verán, outra actividade de conciliación, pero tamén para que nenos e nenas teñan actividade, teñan cousas que facer ao longo da época de estival, ao longo das vacacións, son os campamentos de verán, que un ano máis o Concello pon en marcha tanto en Cerceda como na Silva. Son campamentos de verán para nenos escolarizados ata 14 anos. O plazo está aberto agora ata o 16 deste mes de xuño para anotarse. Se ofertan varias quendas. Son en concreto 5 quendas que vai dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro. O horario sempre será de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, aínda que existe a posibilidade de anotarse nun horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda é de 50 euros ou 70, dependendo se se colle o horario ampliado, e os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Dentro destes campamentos de verán farán moitas actividades, entre elas xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña, e despois tamén destacar que terán merenda a media mañán. En Cerceda será, como sempre, no Centro Cívico e na Polideportiva, e na Silva tamén será, como sempre, no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. Insistimos, o plazo para inscribirse estará aberto ata o 16 deste mes de xuño no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Onte pola tarde e noite se pechaba o torneo de fútbol base Concello de Cerceda, que remataba a edición número 18, 18ª edición, que de novo hai que destacar con un gran éxito non só de participación, donde se batiron todos os récords, sino de organización, porque non en van recordar que este torneo que move a 56 equipos, este ano incluso se ampliou a categoría biberón, pois os nenos e nenas, os equipos comen, en este caso teñen o xantar ali mismo nas instalacións, algo moi destacado deste torneo, polo que é un dos mellores torneos da zona, e mover a tantos nenos, en este caso, para que cumplan horarios, para que podan ir a xantar, para que podan quencer, para que podan ter vestuarios, para que poñan ubicación nas diferentes gradas en 2 ou 3 campos de fútbol activados durante todos estes días, evidentemente é moi complicado de organizar, e para elo tanto en este caso as escolas deportivas que dirixe Alberto Pallas, como o Atlético Cercedense que preside Gabriel Bello, xunto co todo o Concello, movilizaron a moitísima xente, voluntarios, pais, xogadores de categorías inferiores, etc., que botaron unha man para que todo saíse ben. E así foi, saiu moi ben os 3 días de competición, donde pais, familiares, amigos e aficionados en máis de 5.000 se achegaron á zona, donde tamén tiveron aparcamentos habilitados para facilitar o maior posible disfrutar desta 18ª edición do torneo de fútbol base Concello de Cerceda. O edil de deportes Óscar Golán se encargou por parte do Concello da organización e
en este caso, facilitar estas instalacións tan emblemáticas que temos no noso concello. Decir que se participou nas categorías biberón, prebenxamín, benxamín, alevín, infantil e cadete, 56 equipos en 5 campos de fútbol funcionando durante todo o tempo. O venres xa foi o pistoletazo de saída cos máis pequenos do fútbol base, a categoría biberón, donde evidentemente se pasou de maravilla mirando xogar e tamén despois recollendo os premios e as medallas para todos. Decir que logo o resto do días, donde participaron o resto de categorías, tamén tiveron as súas medallas e os seus premios ao final do día. Os concelleiros Óscar Golán e tamén, en este caso, Jesús Rama e o alcalde Juan Manuel Rodríguez quixeron estar nos momentos de entrega para participar e para, en este caso, compartir cos máis pequenos a súa alegría, sexa que sexa no posto no que quedaban, porque todos tiveron o seu premio. Insistimos que chegaron ás finais o noso equipo, o Atlético Cercedense, nas dúas categorías, tanto en este caso na xornada de onte, benxamín e alevín, tamén Laracha, Carral, Sofán, Luis Calvo, Tordolla, Orzán, Avellá, Santirso, etc. Todo ao final un éxito a organización da 18ª edición deste torneo, que o ano que ven xa están pensando os organizadores de como van a facer para darlle incluso máis caché a este torneo que, insistimos, moveu a 56 equipos. Noraboa dende aquí. Máis temas, agora falamos das festas. Festas do San Antonio en Cerceda. A Comisión de Festas do San Antonio en Cerceda, na parroquia de Cerceda, xa nos indicou e xa nos enseñou o seu cartel que xa está publicado e van a ser o sábado 13 e domingo 14 deste mes de xuño. Xa quedan apenas 2 semanas para que na parroquia de Cerceda comence o sábado 13 ás 10 da mañán as dianas e alboradas, a 1 da tarde misa na honra ao San Antonio, logo hai sesión vermú e a partir das 6 a primeira edición do Gran Prix, donde a propia organización, a propia Comisión de Festas, xa está animando a todos a que se anoten a participar por equipos, por grupos. Ali xa lle indicarán como vai a ser para que podan disfrutar desta novedosa actividade que se vai a realizar en Cerceda, da que falaremos tamén estes días. Logo, o sábado ás 11 da noite hai unha gran verbena coa orquesta Fania Blanco Show e disco móvil Impacto co DJ Bermúdez. O domingo 14, o día seguinte, hai dianas alboradas xa a partir das 10 da mañán. Ás 2:30 xa haberá unha macro sesión vermú co dúo Deluxe e o DJ Javi Eiroa. E agora imos cas fogueiras do San Xoán, porque hoxe, luns, día 1 de xuño, é cando abre o plazo para poder comunicar as cachelas do San Xoán. Este luns, día 1 de xuño, abriu o plazo para facer as comunicacións para a celebración do San Xoán. Estas comunicacións pódense enviar, se queren, por correo electrónico á dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono do Concello de Medio Ambiente, que é o 88104 6776 pola mañán. O plazo vai a rematar o día 19 deste mes de xuño, data na que xa se remitirá este listaxe á Consellería de Medio Rural. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, que é do 23 ao 24 de xuño. Fora desa data, deben solicitar permisos de queima chamando o 012 si é que en este caso non están suspendidos, pero para a noite do San Xoán, que é unha xornada especial, poden facer as comunicacións a través do Concello de Cerceda na dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono 88104 6776 ou, se queren, presencialmente na terceira planta, na Casa do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente. Precisamente falando dos permisos de queima, dende o pasado venres, de xeito provisional, se suspenderon os permisos de queima porque as condicións climáticas están sendo actualmente moi prexudiciales e peligrosas para os incendios. Dende o pasado venres 29, ata novo aviso, quedaron suspendidas os permisos de queima de restos agrícolas e forestais de particulares.
E tamén, falando de festas, haberá festas en Queixas o 20 de xuño, festas en Queixas os 20 deste mes, e logo terán as súas festas grandes 4, 5, 6 de setembro. Decir que a Comisión de Festas de Queixas vai a estar os domingos, é dicir, o domingo que ven día 7 e o domingo 14 de xuño, no Bochinche pola mañán dende as 12 ata as 2, para aqueles que queiran colaborar coas festas podan ir ali, colaborar e incluso pasalo ben e tomar algo. Eso será no campo da festa os domingos 7 e 14, e tamén xa están achegándose ás casas para pedir e solicitar axuda para as festas. A actividade de verán saudable. Este pasado venres pechaba o plazo para anotarse a actividade de verán saudable que o Concello volve a activar un ano máis, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico ou do Paseo Fluvial. Van a ser martes e xoves en 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 e outro, se queren, poden elexir de tarde de 8 a 9. Esta actividade vai a comenzar xa o próximo día 11 de este mes de xuño. Van a facer zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín, ximnasia de mantenemento. Van a comenzar o xoves 11 de xuño, xoves da semana que ven, e rematará o 3 de setembro. Como decimos, o prazo de inscripción pechou este venres día 29, aínda que se alguén quere anotarse a última hora, poderá facelo. Ten que facelo no rexistro do Concello ou se queren a través da sede electrónica e se non chamando por teléfono, o teléfono de servicios sociais para calquera dúbida ou para anotarse o 981 68 60 68. Na xornada de hoxe, se alguén quere doar sangue, pode facelo en Cerceda, hoxe luns día 1, no campo da feira de Cerceda pola tarde. Dende as 4 ata as 9 estará o autocar doados para aqueles que queiran achegarse ali e doar sangue. En Cerceda, no campo da feira esta tarde. E aqueles que estén pendentes da ITV de maquinaria agrícola que sepan que unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar no noso Concello, en concreto na Silva, no mes que ven, do 27 ao 31 de xullo, na Silva, no campo da feira nas Nenas na Silva, se poderá pasar a ITV de maquinaria agrícola no próximo mes. En canto ao Parque Acuático, o próximo 10 de xuño reabre o Parque Acuático nunha temporada máis. Un parque acuático no que o Concello, despois de 4 anos, subiu o precio das entradas, en este caso o Parque Acuático de Cerceda, que abrirá xa o 10 de xuño, que mércores chega con esa suba de tarifas de 2 euros por entrada. En canto á piscina municipal da Silva, todo está previsto que abra o 16, o día 16, en este caso, vai abrir con unha taxa de 2,5 euros por día, que nesa taxa estarán excluídos, exentos de pago, aqueles que estén censados no Concello de Cerceda. E seguindo con instalacións acuáticas, a piscina climatizada de Cerceda, agora, durante todo este mes de xullo, é o plazo que teñen para formalizar a matrícula, formalizar a inscripción por rexistro. Todos aqueles que solicitaron as plazas, renovación de plaza ou novas plazas, agora, durante todo este mes de xuño, de xeito presencial, na planta baixa do Concello, no rexistro de 9 a 2, ou por sede electrónica a través da páxina web www.cerceda.org, poden facer a formalización da plaza. A Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha o programa de Benestar en Balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Cerceda e de Galicia. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, con quendas que irían dende o 15 do vindeiro mes de xullo ata o 31 de decembro deste ano. Insistimos que vai dirixida a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. O plazo de inscripción abriu o pasado
a xoves e vai a estar aberto ata o 27 deste mes de xuño. Se queren solicitar praza que lle axuden a facelo, tramitalo, poden facelo a través dos servicios sociais que están na terceira planta do Concello de xeito presencial polas mañáns, ou poden chamar por teléfono 981 68 60 68 para que lle axuden a tramitar o programa de benestar en balnearios. En canto tempo, mañán martes quedaremos con unha situación intermedia entre altas e baixas presións, polo tanto, o ceo vai a estar parcialmente nubrado pola mañán, con chubascos na mitade norte e tamén no litoral atlántico. Canto máis ao sur de Galicia, os ceus tenderán a estar máis despexados a medida que transcurra a xornada. As temperaturas mínimas van a ascender, mentras que as máximas sufrirán un moderado descenso, e o vento sopra frouxo de oeste-noroeste con intervalos de moderados no litoral. Con este pequeno cambio de tempo, rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio onde está Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís. Na redacción é que lles falou Manuel Ángel Villar. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.